No Concello de Boiro levouse a cabo o pleno ordinario de decembro, unha sesión marcada por acordos administrativos, apoio unánime á rehabilitación do CEIP Praia Xardín e división política arredor da xestión da auga. O Concello de Boiro celebrou este xoves o pleno ordinario correspondente ao mes de decembro, unha sesión na que se abordaron varios asuntos de carácter administrativo e de xestión municipal, con diferentes resultados nas votacións. Un dos acordos máis destacados foi a aprobación por unanimidade da bonificación do imposto sobre construcións para a rehabilitación integral do CEIP Praia Xardín, unha medida que busca facilitar a execución das obras e mellorar as instalacións educativas do municipio. Solicitamos o voto favorable para, primeiro, declarar de especial interese e utilidade municipal a execución da rehabilitación integral do CEIP plurilingüe Praia Xardín por concorrer de circunstancias sociais que justifican tal declaración e, segundo, como consecuencia do anterior, conceder unha bonificación do 95% da cota do imposto sobre construcións, instalacións e obras a favor da obra descrita para que se solicite a licencia por parte da Consellería de Educación, Ciencia, Universidades e Formación Profesional, non podendo conceder bonificación para a tasa por licencia urbanística, xa que na ordenanza reguladora a mesma non establece ningún tipo de bonificación aplicable á presente solicitude. Tamén se deu luz verde ao convenio de colaboración entre o Concello de Boiro e a Deputación da Coruña para a selección de persoal funcionario interino nos postos de arquitecto e arquitecto técnico. O acordo foi aprobado cos votos favorables do Goberno local e de Boiro Novo. Sí, vou votar a favor porque é unha necesidade deste Concello dotar de personal ao Departamento de Urbanismo e máis para estas cuestións, porque eu teño aquí atrás xa de outros plenos que a mellor se me olvidou comentar en turno de rogos e preguntas de xente que se me está queixando de que tardan as licencias incluso anos en chegar. Entón, claro, a min o que se me dixo cando lle fun preguntar ao concelleiro responsable, sabe que fun falar con vostede, foi que, o personal que hai dá para o que dá. E, pois, se isto axuda, aunque sea mínimamente, a que poidamos sacar adiante isto. Así mesmo, a oposición por parte do BNG e o Partido Popular decidiu optar pola abstención. Moi breve, simplemente para anunciar a nosa abstención, para non romper ca previsión do grupo de goberno. Isto é un exemplo do ánimo dialogante que ten este goberno, que en maioría absoluta xa non se acorda de comunicarse cos grupos da oposición para nada, nin sequera para ter intención de saber o que vamos a votar nun pleno no que se necesita unha maioría absoluta, que o seu primeiro paso xa foi querer retirar a proposta de riba da mesa. Entón, como digo, para non romper as vosas previsións, ímonos a ter grazas. Pola contra, non prosperou a moción presentada polo Grupo Municipal Boiro Novo para regular o servizo de cobro da factura da auga. Sirva tamén esta moción para que o Goberno dé un pouco conta tamén a este pleno do acontecido, porque, no anterior pleno non se deu ningún tipo de explicación ao tema do incremento das facturas. Sí que había certas suposicións do que debería de ser. Despois, mediante a prensa, nos enteramos de cal era a explicación que daba o Goberno, pero nin este pleno foi informado. As redes sociais do Concello están únicamente para sacarse fotos e fotocalls dos membros do Goberno, pero para informar aos veciños de algo que eu creo que é indudable. A proposta contou co apoio do Partido Popular e do BNG, quenes aproveitaron a ocasión para arremeter contra o Goberno municipal pola mala xestión ao que concerne neste tema. Como imos a creer a versión que deu o Goberno nos medios se sabemos de pisos baldeiros que cun consumo cero, chegoulle un recibo de máis de 100 euros? Non nos parece normal. E que non nos parece normal tampouco que haxa vivendas que sempre pagaron o mesmo, o mínimo, por certo, porque sempre teñen o mesmo consumo, tanto cando viñan facturas de lecturas como estimadas, e algo que iso é lóxico, non? Porque enténdese que as estimacións se fan en base a consumos anteriores. Pois agora, de repente, consumindo exactamente o mesmo que levan consumindo toda a vida, co novo sistema de lectura deste goberno, teñen que pagar recibos desorbitados.
Por iso estamos de acordo con esta moción, como digo, ademais vai en consonancia, moitas medidas que se recollen van en consonancia co rogo que fixo o BNG no último pleno. Por parte del Partido Popular exigimos, como dice usted, que fueron a la Xunta, pues nosotros exigimos a usted que devuelva el dinero a los recibos, lo que se ha cobrado de más. Con esto no quiere decir que no tengan que pagar, que lo que hayan consumido correctamente, pero que se les cobre lo que se les tiene que cobrar. No cobrar de más, como se les está haciendo en estos momentos. Y a partir de ahí, pues a ver si se esmeran un poco y el servicio es correcto. Porque, miren, desde que ustedes gobiernan los impuestos suben, pero los servicios no mejoran. Y este es el mayor ejemplo de todo eso. 6 años después, este es el mayor ejemplo de todo eso, ¿no? E por parte do PSOE rexeitaron esta moción. O concelleiro de Facenda, Luís Ruiz, aproveitou a ocasión para explicar o sucedido. Por unha serie de cuestións, ben por cambios de personal no departamento, ben por cambio das ferramentas que se están a utilizar no departamento, houbo que facer a estimación 2 ou 3 trimestres, en algún caso 2 e en outros 3. As estimacións que se fixeron foron estimacións feitas á baixa, cando a estimación tiña que ser pola media do que estaba consumindo o cidadán, non foi así. O departamento, polo que fose, estimou á baixa esos recibos, eso provocou unha acumulación de consumo dos usuarios e cando esa situación se regularizou, que foi no terceiro trimestre de ano, que ademais coincideu co recibo co trimestre do verán, que normalmente suele ser o máis alto de todos, pois provocou un cobro de agua moi excesivo. Un pleno no que saíron adiante iniciativas relacionadas coa xestión interna e os servizos públicos, e que deixou patente a división de posturas entre os grupos municipais en asuntos clave como a xestión de abastecemento de augas en Boiro.